Deitate aquí, xa me deito. deitate aquí, Xa me deito. deitate aquí, Xa me deito. deitate aquí. Estamos no Museo Etnográfico de Fonserrada cun dos artistas participantes na foliada, Martín de Mondragón, máis coñecido como Mondra. Un artista, cantareiro e bailador cuxo estilo mestura a música tradicional galega co performativa e visual. Nós somos Pablo, Lucía, Mario, Bruno, Malena, Sisto e Alba. Esperamos que che guste e benvida a Fonserrada. Moitas grazas. Como escribirías o teu estilo musical e cal é o distintivo de Mondra? Pois, dende que comezou o proxecto, o que buscamos, basicamente... teño que falar aquí, non? Pois, dende que comezou o proxecto, o punto central en Mondra é procurar un diálogo da cultura tradicional, e máis especificamente da música tradicional galega, con outras tendencias máis contemporáneas, non é máis nada que iso. Como dicíades moi ben, o musical sempre está no centro, pero eu procuro que haxa tamén unha dimensión moi performativa e moi visual alrededor do proxecto. Xa está. Mais. Que se sente cando o primeiro disco que estrea recibe tantísimo apoio por parte do público? Pois a verdade é que se agradece moito, non? Facer un disco é algo que leva moito tempo, moito traballo, moitos quebradeiros de cabeza. Entón, claro, é moi gratificante cando a xente o acolle tan ben, non? Eu estou moi agradecido porque podía non ter sido así, por moito que nos dera moito traballo, non? E a verdade é que estamos moi agradecidas todo o mundo que participamos no proxecto, porque a xente acollou non moi ben. Crees que a tua estética pode botar atrás a un público máis conservador pero interesado pola música en galego? Pois mira, sempre o pensei dende que comezamos, non? Que bueno, máis alá do tipo de música que fagamos, que tamén, non? Ao final sí que hai unha sonoridade, bueno, pois que se pode pensar que é para un público moi concreto, non? Pero ao mesmo tempo, pois iso, é moi contemporáneo o proxecto nas outras dimensións, a estética, o visual, non? Pero a miña sorpresa foi que non é así, que a xente, que o público é super diverso nos concertos, en moitos sentidos, pero tamén a nivel de idade, non? É claro, ver que hai xente maior que despois dos concertos ven e che dá os parabéns e che di que despois de ter feito iso aí, non? Que claro, que se pode presulgar como algo que non é para certas idades xa, non? Pero a miña avó ven un concerto e gustalle moito, non? É unha muller do seu tempo en todos os sentidos. Entón, claro, para min foi unha sorpresa moi agradable porque non tiña esa expectativa. E iso, resulta que nos concertos pois hai nenos e nenas pequenas, hai moita xente da nosa idade, obviamente, e tamén hai moita xente maior. Entón iso a min faime especial ilusión, non? Que o público sexa diverso é algo que me gusta. E despois tamén teño a crenza de que hai algo na música tradicional, un factor, non? Nas músicas de raíz en xeral, que é o que fai isto, non? Que conecte con un público moi diverso, non? Ao final hai moitas melodías, moitas cousas que sí que están en Mondra, que a moita xente de 60, 70, 80 anos lle resultan familiares, non? Entón, creo que aí hai un factor de conexión e de unión co público que é a música de raíz. En Arden, o audiovisual ten un peso moi importante. Cal é o videoclip co que te sentes máis contento, ben sexa polo resultado ou polo proceso de produción? Pois, a ver, digamos que Arden nos seus 10 temas ten un pequeno clip para cada tema, non? Que foi creado no seu conxunto con toda a estética do disco e que para nós pois tiña un sentido co que significaba ese lugar que nos creamos, non? Que é Arden, para todas esas persoas que nos chamamos as ardentes, non? Que todas as persoas que queiran entrar no disco, que queiran escoitalo, e tamén pois toda a xente que traballou moi duro no disco, non? En todo o que iso
con leva. Cada experiencia foi moi diferente. Rodar un videoclip é super intenso, é moito traballo. Eu gradueime en comunicación audiovisual, é algo que me interesa moito, é no que eu poño moito esforzo. E non sei, trae moitas anécdotas. Estou moi contento, por exemplo, co traballo de Agru, que ao final era un traballo pouco profesional, académico, non? Pero xuntámonos aí todas e saiu un traballo moi guai. Despois, Ruando, xa é un traballo moito máis profesional, que é o último, a Carón de Aida. Ese goceino moito máis, non? Porque xa non estiven eu aí currando horas de máis, non? E ao final, pois tamén hai que estar o que hai que estar. E o resultado gustame moito, non? Para min é un dos videoclips que lle dá moito sentido ao que significa o disco. O teu espectáculo cos artistas e cos bailaríns é abrallante. Como se consegue coordinar a tanta xente e facelo posible? Pois é difícil, somos moita xente, pero eu tiña claro que o directo era o máis importante do proxecto e que, por tanto, tiñamos que traballar dende o principio na proposta que máis nos interesaba a nos, non? Que era, pois, con danza en escena, onde a voz, a electrónica e a percusión estiveran o máis traballadas posible, non? Entón, bueno, son moitas horas de ensaios, a hora de facer os arranxos, non? Porque unha cousa é estar no estudio facendo un tema para o teu disco, e outra cousa moi diferente é tentar ver a maneira de levar iso ao escenario, non? Porque moitas veces pois soa dun xeito diferente ou no directo ten un sentido diferente, non? Traballei cun compañeiro que se chama Daniel Rodríguez, que é o director artístico e o coreógrafo, e digamos que é o que lle deu un sentido de conxunto a todo, non? Moitas horas coa xente que baila no espectáculo e moitas horas coa banda e despois moitas horas de poñelo todo xunto, non? Pero bueno, é un proceso moi interesante e co paso dos concertos pois vas vendo como todo se asenta un pouquiño máis, non? E así, é un proceso duro, pero en canto empezas a facer un concerto tras outro, pois é algo que senta moi ben, non? Gustaríanos saber como foi traballar con xente como Alberto, fillos de Casandra ou Aida, e tamén se te gustaría colaborar con alguén máis no futuro e con quen, se pode saber. Pois, a ver, eu xunteime con Berto en setembro do 2022 para probar, non? A ver como encaixábamos un co outro a hora de facer música, non? De producir. Foi un proceso moi interesante, o inicial, e foi un proceso moi longo o de investigar que música queríamos facer, non? E sobre todo como queríamos establecer ese diálogo coa música tradicional, non? Era a primeira vez que o facía, entón eu non sabía con que elementos sí e con que elementos non ia encaixar a música tradicional, non? Entón, bueno, puxamos o foco moito nas voces e na percusión, non? Na música de pandeireta en xeral, e fomos pouco a pouco vendo en cada caso, en cada tema, cal era a sonoridade que buscábamos, non? Moitas horas as que pasamos xuntos, Berto, verdade, para sacar isto adiante. Pero bueno, todo sae. E no camiño, pois, foron aparecendo as fillas de Casandra, porque tamén estaban producindo con Berto o seu disco nese momento. Gustoulles Puñeta, que era un tema que eu xa tiña avanzado, e meteronse no tema. E bueno, atoparnos xusto nese momento onde elas aínda non lanzaron o seu proxecto nin eu, pois foi algo moi guai, non? Que as artistas que emerxen nos xuntemos, algo moi interesante. E con Aida, pois, comparto unha amizade dende hai moito tempo, e eu tiña claro que quería que estivese no disco, e fixemos ese tema que para min é un dos máis importantes xa a nivel persoal. E despois tamén están as Brasica Rapa no disco, que son unha brass band de mulleres alucinantes
que puxeron aí os ventos en Carmela. En que te inspiraron Foliadas como a da Fonsagrada para o espectáculo Foliadas Ardentes? Ui, pois este creo que é o meu 6º ano vindo a Foliada da Fonsagrada. Este é dende hai xa algún tempo para mí un dos epicentros da música tradicional no país, onde a xente se xunta para foliar, non? Non sei, é un lugar moi especial para min. Fixen de todo aquí xa na Fonsagrada e unas foliadas. Non me gusta moito vir tocar porque gustaríame estar de festa con as miñas amigas, a verdad. Pero bueno, é unha honra tamén poder tocar aquí e compartilo con toda a xente da Fonsagrada. E nada, que a ver que tal nos vai esta noite. Espero que ben. Que consello podes dar a alguén que queira crear ou perseguir unha carreira musical? Pois, para min o máis importante, creo, é ter unha visión clara, non? Ter saber o que un ou unha quere, non? Ter unha visión artística moi ben encaixada, porque senón é moi fácil perder o rumbo de a onde queremos ir, non? E despois hai que traballar moito. No esforzo hai unha parte moi importante dun proxecto musical, dende logo, ou de calquera proxecto profesional, non? E nós, dende o primeiro momento, pois quixamos facer un proxecto o máis profesional posible. E iso implica, pois, moitos recursos humanos, moitos recursos económicos, e hai que buscalos debaixo das pedras, non? Pero, sobre todo, é a ilusión, é o esforzo, e a gana de estar aí tentando botar algo adiante, sexa un proxecto musical ou o que sexa, non? E despois, claro, hai un factor de sorte grandísimo. É dicir, eu podo me matar aquí contra a parede, que se a xente non lle gusta o que fago, pois tamén hai que saber, non? Que iso pode pasar e non facelo tamén todo por como a xente o vai acoller, non? E bueno, así, moitos cartos e moito traballo, en realidad. Bueno, pois moitas gracias por concedernos este tempo e gracias tamén á Foliada Fonsagrada, aos nosos profes e ao museo por que ajudasen a facer esta actividade. E despois, este detalle para ti. Bueno. Esperamos que teñas unha boa foliada e unha maravillosa actuación. Verda Fonsagrada, espectacular. Esperemos que che guste. Moitas gracias. Deitate aquí, Ya me deito, deitate aquí, ya me deito, deitate aquí, ya me